O San Roquiño de Tallará botou a andar onte en Lousame. A chuvia tamén fixo acto de presenza nas últimas festas da comarca. Aínda había gañas de festa e chegou o San Roquiño de Tallará para despedir setembro e a temporada de verbenas no Barbanza. Onte comezaron as celebracións e os fiéis achegáronse á capela para asistir á misa, pero a chuvia impediu que a procesión na honra de San Roque saíra. Sen embargo, os asistentes sí que puderon desfrutar da música de O Son do Pote. E tamén da sesión Vermú, que correu a cargo da orquestra Unión y Fuerza. Es como la brisa del mar, su sonrisa hipnotiza a las demás. Es todo lo que soñé en una mujer, pero cómo le gusta beber, cómo le gusta salir toda la noche de fiesta hasta el amanecer. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, non se perdeu o inicio destas festas que sempre atraen a un alto número de visitantes. Hai moita xente, en San Roque sempre hai afluencia de xente de todas as aldeas e a parte da comarca. A pena é que o tempo non nos acompaña e está un pouco desagradable, non pudo salir a procesión, pero bueno, van a pasar un día en familia, un día de festa. Están disfrutando aí baixo a carpa da música e sobre todo o que se trata de reunirse xente que a veces non se ve en todo o ano e pola festa é un momento de volverse de reencontro. As celebracións tamén se viviron hoxe e se prolongarán ata o venres 4 de outubro. O luns esperemos que poda sair a procesión e tamén as outras, aquí cada lugar ten. Hoxe Merelle, Meixo en Frío, Abelendo, Vilar e cada día vai a ser unha aldea ou varias que honran ao seu santo. Hoxe foi a quenda da Virxe do Loreto e se o tempo acompaña a verbena correr a cargo de Los Satélites. Mañá homenaxarase a Purísima Concepción co Son do Pote, os celtas e a Orquestra Trébol na sesión Vermú e na verbena. Mentres que o mércores honrarase a San Miguel e o ton musical o porán Salsa Arena en Montreal.